premura desta institución e é imprescindible, e por eso nos creemos que isto é o que se sente cómodo no Partido, o Partido Popular, é imprescindible sobre todo porque está a ser unha institución que despreza o Partido Popular, é unha institución que despreza o Partido Popular porque seguramente é a única no noso país que está a denunciar que o rei vai espido. O rei vai espido e sobre todo vai espido porque está vulnerando e atacando as clases populares. O rei vai espido, como indica este informe que despois analizaremos no escaso tempo que temos, porque efectivamente se están agrediendo ou se está declarando a guerra ao povo. Isto é o que está reflectindo o propio informe que hoxe dá e rinde contas o valedor do povo. É mesmo tamén un informe que é beligerante nas palabras e no examen contundente das denuncias, porque chega a afirmar cuestións grosas como que efectivamente se está poñendo en risco a vida das persoas coas políticas que está a practicar o Partido Popular. Por políticas que a Alternativa Galega de Esquerda volve a denunciar como criminais, porque están poñendo, insistimos, en risco a nosa cidadanía. Por tanto, é certo que supoñemos que non se remuda esta institución e non entra en vigor a norma que debería ter entrado en vigor, efectivamente porque é unha institución que non lle gusta ao Partido Popular, sobre todo por ese labor que ten de denuncia. É certo tamén que temos moi boas experiencias no noso país respecto de actividades profundas e intensas nesta institución. Volvo a lembrar o papel que xogou o señor Coda como exemplo do que debe de ser un valedor, mesmo como tamén está a facer o valedor no día de hoxe. Pero sí que queríamos sinalar alguna cuestión que este informe sinala de maneira contundente, para que vexamos realmente como as políticas do Partido Popular son un auténtico agravio ou son unha guerra directa contra as clases populares e contra a ciudadanía do noso país. Ou para por un exemplo, non? Despois do que ten acontecido nesta Cámara Parlamentar desprezando ou mesmo burlándose dos datos que revelaba Cáritas e outras ONGs respecto da pobreza infantil no noso país e da pobreza no noso país, pois efectivamente, como sabemos, o señor presidente da Xunta ausente desprezou a realidade que se estaba a amosar. É o informe do valedor do povo, cousa que lle agradecemos, non se debe desprezar a esas institucións que, insisto e volvo a repetir, non son revolucionarias, ten a valentía de incorporar neste informe que grazas a esas institucións, grazas ao papel de Cáritas, da Cruz Vermella, dos bancos de alimentos, dos comedores sociais, suma e sigue este informe, que están sendo, e leo literalmente, imprescindibles para atender as carencias que están a demostrar as distintas administracións públicas. É dicir, que hai unha ausencia absoluta da praxe pública do Goberno da Xunta de Galicia e que é, insisto, grazas a estas ONGs que efectivamente se están atendendo as necesidades sociais do noso povo. Por tanto, efectivamente se está a denunciar o que está a facer o Partido Popular. E se está a denunciar en moitas áreas. A primeira delas, efectivamente, todo o que ten a ver con a área da administración da Xunta de Galicia, da materia pública. E se está denunciando por parte do valedor do povo unha praxe que é recurrida por parte da Xunta que ten a ver co propio comprego abusivo do silencio administrativo e mesmo con esa incorporación, non? De non responder ou vulnerar directamente o artigo 42 da lei 30/92 para obrigar deste xeito que os funcionarios e funcionarias públicas ou mesmo os cidadáns deste país teñan que verse abocados a acudir aos tribunais de xustiza, nunha xustiza que aproveito para resumir porque non terei tempo, que califica xa o propio informe como máis onerosa que nunca. Unha xustiza que denuncia o propio valedor do povo emendando a totalidade a política do Partido Popular directamente vencellada a esas normas que emanan do señor inefable ministro de Xustiza, Gallardón, con denunciando a lei de taxas e outras leis que, insisto, non terei tempo seguramente para denunciar. Pero é certo que o informe incorpora o que está.
está pasando tamén nesta área. E é certo tamén que está a denunciar as irregularidades nos procesos públicos de contratación e mesmo tamén as políticas sociais do Partido Popular, porque é interesantísimo, e insisto, non temos tempo para leelo, o modelo social que está reflectindo o propio informe do Valedor do Pobo, que é a realidade da práctica política do Partido Popular. E cale, pois estes, por exemplo, en sanidade, se están a vulnerar os pactos das listas de contratación, non se acuden a eles, e o que se fai é justamente non contratar persoal, e abundar en xornadas extensivas, é dicir, en horas extras coa que está caendo e co desemprego que temos, e con xornadas extenuantes e mesmo favorecendo as horas extras en lugar, non, de ter contratado persoal e mesmo cambiado tamén a situación no noso país. Por tanto, realmente un elemento singular respecto do que acontece na parte pública. Pero moi rapidamente, interesantísimas as denuncias e as aportacións que fai o Valedor do Pobo en unha materia sustancial, e é que recomenda directamente respecto da risca, como xa fixera a defensora del pueblo, a señora Becerril, que efectivamente non é decente que na tramitación das axudas de emerxencia ou na risca se tarde un mínimo de 7 meses en resolver un expediente. Efectivamente, o Valedor do Pobo fai unha proposta concreta, nos apoyemos á mesma. Neste pleno vai a vir a debate dúas iniciativas, unha nosa e outra do Bloque Nacionalista, esta cuestión. O Valedor do Pobo insta a adxudicación provisional desta renta para que non teñamos as familias sin percibir ningún ingreso durante máis ou menos máis de 7 meses. Tamén denuncia todo o que está a acontecer cos recortes e os agravios na política de vivenda dese consellero ausente que vai a ser alcalde da cidade de Compostela. Efectivamente, denuncia a eliminación das rendas de emancipación, denuncia os recortes na política de vivenda, denuncia os recortes sufridos no programa Aruba, denuncia a práctica que están a facer do artigo 35 da eliminación dos préstamos da asociación de préstamos hipotecarios que xa tivo debate nesta casa, e mesmo denuncia a aplicación retroactiva destas cuestións que non se pode facer. E o máis importante é que o Valedor do Pobo, como ten dito en multitud de ocasións Alternativa Galega de Esquerda neste pleno, insta a necesidade de crear un fondo social de vivendas, porque está sinalando que é un dereito fundamental de primeira magnitude que non podemos obviar. Por tanto, nos, sin lugar a dúbidas, além de sumarnos a os parabéns que se lle fixo por o traballo que se está a facer, non só cos colexios de abogados e abogadas respecto dos desafiamentos, non mesmo pola interlocución que tivo con todas as plataformas de desafiamentos do noso país, e queremos, desde logo, non deixalo pasar. Tamén de maneira rápida e contundente, a crítica feroz que lle fai a Consellería de Educación, Cultura e Universidade ausente. Por certo, non ten capacidade sancionadora esta institución, pero sí ten medidas para denunciar o que está a pasar, e nos instamos a que cumpla con esta norma. Por que? Porque temos un consellero, como dio o informe, absolutamente rebelde. É a consellería que máis incumple, xunto con a Consellería de Sanidade e mesmo tamén ausente a señora Mato de Benestar Social no que ten a ver coa aplicación e inaplicación da Lei de Dependencia. É contundente o informe porque di na área de educación é cuestionable que se reduza neste orzamento 96,5 millóns de euros, e sinala que estamos nos níveis máis baixos do conxunto dos países da OCDE. Por tanto, nos, sin lugar a dúbidas, creemos que é un informe imprescindible que enmenda a totalidade das políticas que está a desenvolver o Partido Popular, e mesmo que, desde logo, exixirían do presidente da Xunta de Galicia ausente e do goberno agas o señor vicepresidente, a quen agradecemos que este presente, por lo menos está aquí, desde logo que deberían cambiar de rumbo.